Mañás 12 da noite empeza oficialmente a campaña electoral para as vindeiras eleccións xerais. É tempo logo de irmos coñecendo que propoñen os que aspiran a representarnos. Olaya Fernández, deputada polo BNG, neste momento candidata ao Congreso dos Deputados. Moi bons días. Hola, moi bons días. Estes días coñecemos moi profusamente os programas electorais de PSOE e de Partido Popular. Vos tamén presentastes o vosso programa electoral o luns. Presentadesvos como a grande alternativa ás dúas macroforzas políticas de España. Sí, efectivamente, como alternativa, mesmo como a forza máis útil para este proceso, non? Porque temos detrás de nós un aval que o traballo que fixemos estes últimos anos e que demostran ademais que as alternativas que demos no Congreso eran alternativas correctas, non só porque así o indicaba o propio debate que dábamos, sino que mesmo nesta campaña electoral partidos como o mesmo que está a gobernar neste momento en Madrid está asumindo algunhas das nosas propostas cando hai uns meses non lle parecían correctas e agora en campaña electoral as incorpora, o cal quere decir que isto demostra a utilidade non solamente do Bloque Nacionalista Galego presentando alternativas, sino a corrección das alternativas que presenta. Fala vostede de utilidade, supoño referencia a ese tópico que se utiliza de voto útil, e vostedes din o BNG tamén é útil para evitar maiorías absolutas, por exemplo. O BNG non solamente útil porque é a voz de Galiza no Congreso e que estamos convencidos de que se esa voz deixa de estar ali tamén a presencia de Galicia desaparece, sino que nestes últimos tempos tamén foi útil para defender as políticas sociais, sanidade, educación, estar en contra deses recortes sociais que se fixeron, pero dando alternativas. Non sempre dixemos que o déficit non se debe tratar de resolver ou de reducir vía recortes sociais, sino vía incremento dos ingresos do Estado, é dicir, alternativas que demostran non solamente a utilidade, sino o que decía antes, a corrección das nosas propostas, porque os xa son moitos os que están a dicer o mesmo, non? Vostedes apostan por esa política social, pero tamén por defender os sectores productivos. En este sentido, que opinión teñen vostedes da proposta da política agraria común que fan desde Bruxelas, que conseguiu poñer de acordo en que non é boa a prácticamente todo o mundo? Sí, porque foi decepcionante non somente para as organizacións agrarias, sino evidentemente para o Bloque Nacionalista Galego, que estaba a defender, mesmo con propostas que foron aprobadas por consenso no Congreso dos Deputados, unha política que permitise a noso sector agrario, pero de maneira fundamental o gandeiro, que é o soporte fundamental deste sector no noso país, pois que tuvera un futuro viável, non? E iso está un pouco relacionado coas posibilidades de manter un precio, concretamente no leite un precio en orixe, e por eso hai unha serie de medidas que nos reclamamos que non se recollen. E hai outra cuestión que non se recolle nesta PAC, que é o recoñecer o traballo que se clea no agro, a importancia que isto que ten desde o punto de vista socioeconómico para incluso a implantación das axudas ou a distribución desas axudas, non? Se fai un recoñecemento para as mesmas por territorio ou por terreo susceptible de ser agrario, e esa non é a nosa posición, entre outras cousas, porque en Galiza a situación se agrava unha vez que a Xunta de Galiza botou abaixo o Banco de Terras que puxera en marcha o noso grupo, o BNG, cando gobernábamos en medio rural, e que facilitaba que o noso sector gandeiro pudera ter terreo para incluso ser menos dependente dos insumos, non? E, polo tanto, mellorar a súa produción e mellorar, polo tanto, os beneficios en relación co precio. Estando tanta xente de acordo en que esta nova proposta agraria común sería negativa para o agro galego, hai marxe de manobra? É posible que se revirta esa proposta? Bueno, nos entendemos, e ese é un traballo que vamos a continuar facendo nas Cortes Xerais, co Estado, o Goberno do Estado ten que ir a Bruselas a defender os intereses do sector agrario. Estamos tamén con outra reforma que é a de pesca e que estamos nas mesmas circunstancias. Entendemos que o Goberno, claro, ten que cambiar absolutamente, sexa quen goberna en Madrid, ten que cambiar
cambiar a actitud en relación con Bruselas. Ten realmente que ir ali nunha posición de forza de defensa dos intereses, non solamente do Estado, sino, neste caso, dos de Galiza. Claro que a Xunta tamén ten que cumprir o seu papel. A Xunta ten que cumprir o seu papel non solamente unificando o sector para dar forza ás reivindicacións ante Bruselas, sino tamén plantándose ante o Goberno do Estado. E o Goberno do Estado, por que o que nestes momentos pode sentarse en Bruselas a defender estes intereses, ten que ter unha actuación completamente distinta a que históricamente tuvo en relación con os nosos sectores productivos. Outro sector que tampouco está pasando ben e que tamén algo de culpa podese decir que ven de Bruxelas é o sector naval. Precisamente coñecíamos que prácticamente competencia vai dicir que non a esa nova proposta de tax list. Que opina vostede de como está a situación agora no naval? Que se podería facer? Bueno, nos, si ben é certo que defendemos e presentamos moitas iniciativas, fixemos xestións en relación con que o Estado defender ante a Unión Europea as posibilidades de continuación do tax list ou de algunha forma que fora semellante a este tax list, nós tamén estamos a defender que desde o Goberno Central e desde a Xunta de Galiza hai que crear mecanismos de financiación ao sector naval que incluso eviten a necesidade deste tipo de figuras como tax list, ¿no? Unha financiación que evite mesmo esa empresas interpostas que, en definitiva, aínda que están creadas para posibilitar estas inxenierías financeiras do tax list, realmente, desde o noso punto de vista, son intermediacións especulativas que, polo tanto, tamén encarecen o produto. Pero co sector naval nos atopamos o mismo que a mesma problemática dos outros sectores. Todo radica desa negociación que fixo o Estado español cando a entrada no mercado común. Nos dixemos naquel entón que os nosos sectores productivos ían verse afectados. Neste momento que se están renegociando cuestións, esas negociacións tiñan que ir orientadas a solventar os problemas que padece Galiza desde entón. O sector naval, que tuvo a súa desfeita, que nos definimos así, aínda que lle chamaran reestruturación nos anos 80, foi consecuencia, efectivamente, tamén deses acordos con a Unión Europea que establece onde se pode producir unha cousa e onde non se pode producir. Durante estes meses no que o sector naval en Galiza estivo parado porque estaba pendente de si ese tax list se podía continuar ou a nova figura que se aprobase pudera existir ou non, resulta que hai máis de 200 embarcacións que poderán ser contratadas polos asteleiros galegos que foron contratadas por asteleiros de outros estados da Unión Europea, e iso evidentemente parece que é o que se busca, non? Estamos a piques de rematar, pero non quero que remate o tempo da entrevista sen deixar pasar unha cuestión. Vostedes presentanse tamén como grandes garantes do público, do sistema público. Está o público en perigo? Bueno, o público está en perigo, sobre todo en aquelas cuestións fundamentais que prácticamente o que lle queda ao Estado e a Xunta de Galiza Pública, que son sanidade, educación ou os servicios sociais. E en Galiza hai unha cousa gravísima nestes momentos, e que a Xunta de Galiza está botando por terra o concepto universal da sanidade pública, deixando a sectores sociais fora da cobertura sanitaria e, ademais, sectores sociais como, por exemplo, os parados. Unha vez que deixan de cobrar o paro, se lle está avisando de que quedan sin cobertura sanitaria. Isto ir contra, digamos, a esencia pura da sanidade pública universal, e nestes momentos é unha cousa gravísima que está pasando en Galiza. Rematamos coas enquisas. Maioría absolutísima é o que din todas as enquisas do Partido Popular, pero o BNG, terceiro deputado. Habrá terceiro deputado? Bueno, nos estamos moi optimistas con esta cuestión porque pensamos que, aparte da importancia que sería e para Galicia eso sería realmente moi importante, creemos que estamos a facer unha campaña en todas as circunscripcións. Entendemos que Ourense pode ter ese diputado, primeiro porque o candidato Pérez Bouza fixo un bo traballo no Senado, e creo que isto se pode refletir o día das eleccións, non? Pois moitas grazas, Olaya, e bueno, que teña tanta sorte como o resto dos candidatos. Moi bons días e gracias a vos. Bos días, grazas.